temos o que ti comentas, unha pista de pádel na que se fan as escolas municipais de pádel, ao fondo tenes as de tenis tamén. E nada, estamos aquí agora mesmo cos nenos, que están coas clases, veñen 2 días a semana os nenos, e nada, hai varias edades, agora están os máis maiores, os que levan máis tempo con nós, que son nenos de 12, 13, 14 anos, e hai nos máis pequenos, desde os 6 anos empezan a xogar. E nada, cada ano máis chente, xogando como os demais, empezas en tenis, despois tiñamos aquí unha pista de pádel, e nada, empezas a xogar así con amigos, vas te metendo pouco a pouco, é algo que te gusta, e pouco a pouco vas tomando a decisión de facer un curso para ver que tal sale, empezas con unhas poucas horas, e ahora mismo, por suerte, vai funcionando moi ben, estamos facendo bastantes horas de clases. Pois ahora mismo son como 23 nenos, temos 2 grupos dos máis pequenos, que en cada clase solemos ter 5 personas, 5 nenos, e hai 3 grupos, quitáis, 3 grupos de nenos, o sea, uns 15 máis pequenos hasta os 11 anos, 10 anos, e os maiores temos 2 grupos que abarcan desde os 12 hasta os 14, 15. Pero bueno, máis que por edades, vai por niveles, é dicir, os que levan máis tempo, fan un tipo de ejercicios que non fan os máis pequenos que poden empezar. Aquí hai un club que o levan Esteban, como que estuvemos falando antes, e máis xente. Bueno, tiña unha estructura de equipos federados, no que se xogan unhas ligas federadas, teñen unhas ligas locales tamén, isto nos ven para os que lle damos as clases, para que poidan empezar a xogar partidos, non seguir partidos, conocen moita xente, e a forma de iniciarse no pádel, iso, abarcando moita máis xente, coa que podes xogar, non sempre xogar os mismos, iso, hai máis de 150, 200 personas que están aquí xogando, tanto liga masculina como femenina, mixta. O sea que moi ben,